Bos días, rapaces e rapazas. Si tes un error moi común grabando que é que sufres de retardo na grabación de voz, seguramente sexa por unha cousa moi simple. Pero que é o retardo? O retardo é basicamente cando o ordenador, a tarxeta de son, o plugin que ten o tratamento do son a través da tarxeta, ten un buffer tan pequeno que cando ti o cargas non é capaz de asimilalo á mesma velocidade a que ti falas, cantas, gravas. Ok? Isto é un resumen como para entendelo. Entón, no 90% dos casos a solución é moi simple. É simplemente, seguramente teñas unha tarxeta de son que co plugin que ten de base o teu DAW, o teu programa de desarrollo de audio, eh, simplemente non funciona ben. Cal é a solución a isto? Pois basicamente cambiar ese plugin. Eu teño comprobado que un que funciona nas gamas medias e baixas seguro perfecto é o Asio for All. En moitos casos, cando ti compras unha tarxeta nova de son, te trae incluída a instalación deste plugin automáticamente unha vez conectas a tarxeta de son. Pero en moitos casos, os propios DAWs ao ter o seu plugin tes que cambiálo ti manualmente para poder gravar con o plugin Asio for All. Fruity Loops, Cubase, Ableton, todos eses teñen o seu propio plugin por defecto, que na maioría dos casos cando gravedes vos vai a causar retraso. Por que? Porque estes DAWs están feitos quizáis menos Cubase, pero tanto Fruity Loops como Reason como Ableton non están feitos para gravar voz. Gravar voz é un complemento que se meteu a posteriori. Están feitos para a produción interna musical. E eso necesita moito menos buffer do que necesita a voz, curiosamente. Entón, si tedes algún problema en retardo e tal, probade a cambiar o plugin de interpretación da tarxeta de son. Buscade Asio for All, é gratis para descarga, non custa nada e vos vai a solucionar moitos problemas, porque isto é algo que xa vin que pasa moitas veces en moitos estudios diferentes. Un saúdo e espero que vos sirva o consello.